A ese de chantada celebrará este venres a cea de Nadal, unha xuntanza que servirá para compartir mese mantel e de alguna maneira festexar o bo comezo de campaña que en xeral está tendo esta entidade deportiva. O primeiro equipo logo de ascender a preferente está do oitavo con 27 puntos. O Chantada B tamén ascendeu de categoría e tamén está nun posto moi bon. Ocupa o quinto con 26. Ademais, unha moi boa tempada dos cadetes e juvenil A. Un pouco máis floxos vai o B e as rapazas comenzaron esta tempada. Por todo isto, a cea do venres ben pode ser unha celebración. Pois sí, aproveitando que hai o descanso de Nadal, hasta o día 8 de xaneiro que se reanudan as competicións, pois xa como é tradicional, todos os navidades, pois este venres día 23 de diciembre, celebrarse o que a cea de Nadal dese de Chantada. Esta cea celebrase no Pazo Piñeiro, pode asistir, bueno, xa van xogadores, directivos, familiares, pero pode tamén estar aberta a calquera persona que queira, simpatizante, socio, calquera que queira asistir a cena, pois tense que poñer en contacto con algún membro directivo, comigo, con calquera membro para coller a entrada, que ten un prezo de 15€, e bueno, pois se quere acompañarnos unha noite de celebración e alegría, non hai moito que celebrar, pero bueno, estar xuntos, celebrar que as cousas van salindo con bastante xeito, os objetivos vanse cumplindo e a ver se nesta Ecuador pois se certifica despois ao final. Xa repito, que queira que pode chegarse a nós para coller a entrada que é aberta a todo o mundo.